Érase unha vez unha nena que chamaban Caperucita Azul. Sempre levaba un cuitel e tiña cun moi gordo. E ademais era moi fea. E tiña os pés e as mans gordas. Levaba un zapato na cabeza. E un cortelo de depós. No cu tiña unha caca colgada. Repite. Non era unha caca, era un lobo agachado. Levaba unha serpe de cuello. Tiña unha boca grande e gorda. E o nariz tamén. E o pelo largo. O lobo lle puxía un veneno. Me saltaba os cordóns. Un día o pai da carapuchiña díxolle: Lévalleme a túa avoa que está enferma. E vai co teu irmán que se chama Diego. Caperuchiña era irmá mellor e decidiu ir polo seu tiño. O pai díxolle: Pa pola cadetera. Pai pola cadetera. Como era moi traviesa, foi polo seu tiño. Na entrada había moitas camionetas. Unha casa sospeitosa. Foron polo seu tiño. Atoparon ao lobo. Resultou de que era robot. Na brusa roñan as dentes. Ah. O lobo saltou a nenas. Así. Pero Carapuchiña, como tiña un coitelo, pegoulle en toda a barriga. O coitelo rompiu porque o lobo era de ferro. Pero tiña 5 máis e un martelo. O lobo ainda así comió o seu irmán. Despois marchou xunta a bruxas le gaña dentes. A Caperuchiña se le quitou un cordón do zapato. E o lobo púxole máis veneno. Así foi como se convirtía en bruxa. A nena foi para casa. E cando chegou estaba rota. Porque o lobo roupiu sofando. Pero de foi alegou unha botando de demento. A bruxa chegaba a dentes o tollo un festismo. Convertirse en Carapuchiña. Ao revés tamén. Se decía o pai: Como talen este nenos? Terei que ir pa a Prilis. O lobo tamén o comío a él. E a bruxa. A Carapuchiña agredou o veneno. E pôs-se o lobo no cu. Aquel espartejado. A Caperuchiña avisa a lobo. E recatou a seu pai. E seu irmán. E partiu en dous a brusa. E quedaron ali para sempre. Fin.